Tremendo susto en Vimianzo, cando onte pola tarde o balcón desta casa cedía e caían á rúa 3 menores de idade. Por sorte tratábase dun primeiro piso e os rapaces só resultaron feridos. Agora investígase por que cedeu. Que tal? Boas tardes. E ademais, neste Galicia Noticias, estaremos en directo en Busto. Esta parroquia, polo de agora Compostela, vota hoxe se segregarse do Concello de Santiago e unirse ao municipio veciño de Trazo. Xoel Rodríguez, houbo moita participación neste particular referendo? Pois participación elevada, Chus, tendo en conta que estamos nunha parroquia na que están censados uns 250 veciños que neste momento continúan reunidos no interior deste local social que teño as miñas costas para debater sobre esa cuestión de anexionarse ao Concello de Trazo. O motivo principal detrás desta decisión, o abandono que denuncian por parte do Concello de Santiago de Compostela. Veremos nos minutos se coñecemos xa ese resultado dese referendo, e ademais saben que as vacacións de Semana Santa están ás portas e non son delas anticipa o tempo primaveral do que desfrutamos estes días. Tamén o fai esta imaxe, a dos chiringuitos que se preparan para comezar a temporada. Este ano, como novidade, poderán quedar xa abertos ata finais de outubro, o que agradecen os propietarios destes negocios. Eu espero que chegue un momento que haga a opcionalidade de poder abrir os fins de semana en temporada estival, en temporada invernal. En Friol rendenlles hoxe tributo a dous dos seus produtos máis emblemáticos. Celebran a feira do queixo de Friol e pan de Usá e xa levan máis de 3 décadas facendo. Alejandro Álvarez. Sí, edición número 32 dunha cita gastronómica por excelencia aquí en Galicia. Esta mañá foron moitos os que se achegaron ata esta carpa para mercar e degustar eses dous produtos, queixo de Friol e tamén pan de Usá. A arestora xa pouco queixo quedan, pero sí o que quedan son moitas ganas de troula. Xa coñecemos máis datos sobre a operación contra os narcopisos que se desenvolveu en Santiago pasado venres. A policía interviu 250 doses de cocaína, tamén incautou 2.000 euros en moeda fraccionada e armas brancas, tales como coitelos de monte e un machete. A xuíza titular do xulgado de instrucción número 3 de Santiago levantou o segredo das actuacións. Onte, as 4 persoas detidas pasaron a disposición xudicial e xa foron postas en liberdade. Con todo, seguen investigadas por un delito de tráfico de drogas, de usurpación de bens inmobles e de tenza ilícita de armas. Ademais, a maxistrada impuxo a obriga do desaloxo inmediato das vivendas ocupadas. En A Coruña, comerciantes dunha céntrica rúa denuncian problemas de insalubridade e de inseguridade por mor dun baixo abandonado. Aseguran que se trata dun punto conflitivo ocupado por persoas con problemas de drogodependencia. Reclaman unha intervención urxente para evitar que o problema vai a máis. Estou farto, moi farto. A ver se o dono deso pode facer algo, porque que poña unha porta antiocupa para que el non lle entren e non lle a súa propiedade non lle moleste, pero ten que facer un pouco máis para que os veciños non teñamos que soportar todos estes problemas que estamos tendo. Uns problemas que, segundo din, veñen sufrindo desde hai xa 15 anos. Ven xente a notar aí, xente con problemas de adiccións, consumen xusto ao lado do meu negocio. É tan largo que a xente, claro, ves amparada ali, mete cartóns, non sabes cantos están, nin quen están, nin que andan a facer, nin como deixan despois. Se poñen a pedir, o cual me sinto moi perxudicado. A xente colle non me mira nin o escaparate. Sempre vai variando moita xente, a veces xuntanse varios, pero bueno, nós en principio non tuvemos problema con eles. Pero claro, creache unha certa incomodidade, inseguridade. Hai un trajín continuo de indigentes, drogadictos, borrachos, e a veces hai problemas. Falan de inseguridade, pero tamén de insalubridade. Sempre está sucio, atrae moita porquería. Nesta calle, no centro da Coruña, o que salen de aí son ratas que xa han entrado en algún local. A veces pasan pola calle, ratas. Entonces, canto máis suciedade e máis porquería, peor. Ratas, insectos, olores, despois se mean por donde pueden,
y al final eso, quieras o no, nos afecta al negocio. Todas as mañás ter que limpiar as cousas que esta xente fai no meu negocio. Na rexa, teño a fachada toda estropeada dos mexos deste tipo de xente. Así as cousas, reclaman unha actuación urxente. Si busquen un lugar a esta gente que tiene necesidad para que por lo menos existen bien en un sitios limpios, en sitios tal, y que cierren eso de una vez, porque al final lo que están promoviendo es que venga más gente. O que teñen que facer é tapiar eso. Por qué? Porque senón o problema o seguimos tendo. E aseguran que esta situación é xa insostible. Un menor está grave e outros 2 feridos leves ao caer por un balcón dende unha altura de 4 metros. Aconteceu en Vimianzo, ao romper a varanda do balcón. O mozo máis grave foi trasladado ao hospital nun helicóptero medicalizado. Outro foi evacuado en ambulancia e o outro levárono directamente ao centro médico de Vimianzo. Os rapaces teñen idades comprendidas entre os 12 e os 14 anos. Ata o lugar desprazáronse varias patrullas da Garda Civil, da Policía Local, de Protección Civil e os bombeiros. Están investigando que puido acontecer. A parroquia de Busto, en Santiago, pola da Agora, cobra hoxe un protagonismo especial. Esta mañá votan se quedan en Compostela ou se pasan ao concello veciño de Trazo. Este particular referendo é o seu xeito de protestar o quedaren excluídos das liñas de autobús urbano. Así que hoxe foron as urnas e imos ver con que resultado. Xoel Rodríguez. Pois polo momento, Chus, sen resultado oficial, porque, como dicimos, os veciños continúan reunidos neste local social para debater e analizar esa cuestión de se quedan en Santiago de Compostela ou se anexionan o veciño concello de Trazo. En total, nesta parroquia están censados uns 250 veciños e cada casa vai ter un único voto nesta votación. Esta mañá, a pé de urna, falábamos con moitos destes electores que nos comentaban os 2 motivos principais que os levan a tomar esta decisión. O primeiro é a proximidade xeográfica a Trazo e o segundo, o principal, é esa sensación de abandono que denuncian por parte do Concello de Santiago de Compostela pola falta de servizos como o bus urbano, pero tamén o saneamento ou o estado de infraestructuras como as estradas. O presidente da Asociación de Veciños dicía que a de hoxe é un punto de inflexión para esta parroquia que, a espera de que remate esa votación e se coñeza o resultado do escrutinio, aínda pertence ao Concello de Santiago. Xa unha parte do territorio desta parroquia, que está máis para aquí do río Tambre, xa forma parte do Concello de Trazo, é dicir, non é algo extraordinario. A gota que colma o vaso é o transporte escolar, que estamos fora do pliego do Concello de Santiago, pero despois hai uns problemas estructurais moi fuertes, xa non só co tema dos baches, senón co saneamento, cos puntos limpos, é dicir, hai cousas básicas que non están cubertas. Porque en Santiago só estamos para pagar os impuestos, servicio non temos. O autobús xa non pedimos un cantarillado porque estaba moi ciscado. Entonces, a min un pouco máis me té. Consideramos que o Concello de Trazo nos pode entender moito mellor, entón vai a ser un sí, seguramente. A fin de semana que ven poderemos gozar na praia dos chiringuitos que xa se preparan para vir con novidades este ano. Vémolo nuns minutos. Estirado co peso. E imos botar agora un ollo a como está o día hoxe en Galicia. E empezamos en Ourense, onde van gozar da temperatura máxima de toda España. Chegarán os 23 graus. Día despexado na costa, como vemos no Cabo de Fisterra. Son imaxes da webcam situada na terraza do Hotel do Cabo, 14 graus de temperatura. Seguimos con localizacións costeiras e imos ata Baiona, tamén con ceos azuis e 15 graus de temperatura. Mesma temperatura en Sanxenxo nunha xornada ideal para gozar do paseo da praia de Silgar. E rematamos hoxe con vistas a Muxía, onde vemos un día similar, tamén teñen 15 graus de temperatura.
Con estes días de temperaturas tan suaves e coas ganas que tiñamos de sair ás rúas en chubasqueiro e paraugas, os grandes aliados dos que teñen a sorte de gozalos son os paseos marítimos, paseos que en días como de hoxe enchense de xente que desfruta do prazer de camiñar ao carón do mar. Con máis de 1.500 km de costa, non é de estranar que na nosa comunidade os paseos marítimos teñan un gran protagonismo na vida das cidades e das vilas galegas. E aínda máis podemos presumir de ter o paseo marítimo máis longo da Europa continental. Este, o que percorre boa parte da cidade herculina, sitúase nesa primeira posición canto a longitude. Pero, tamaños aparte, aqueles que teñen o privilexio de vivir ao carón dun aproveitan estes días olleiros para pasealos e gozalos. La verdad que sí, vivir aquí es un privilegio, sí. Es divino, y al lado del mar, ¿qué más se puede pedir? Así é, que máis se pode pedir? O certo é que os que viven a diario preto dun paseo marítimo saben o ben que senta para desconectar, por exemplo, da rutina diaria. Desconectas de todo, entonces a mí me encanta pasear por la playa y así. Una maravilla, es lo mejor, como dijo ella, para desconectar, pasar tiempo con amigos, en familia, para sacar unas fotos preciosas. Son necesarios, me parecen muy saludables y sobre todo para desconectar de la rutina diaria. Desconectar da rutina, pero tamén desfrutar de todo o que nos ofrecen estes paseos. Con un bebé, la verdad es que se agradece. Una zona boa para pasear, hai sombra e de todo para xogar los nenos, para nos maiores estar sentados por aí tomando a sombra, o sol, a sombra, temos de todo algo. Eu xa teño a rutina de salir todos os días. Chova non chova, aproveitas unha escampadinha para salir. Un paseo moi cómodo, é cómodo vivir. Sé que non lle damos importancia a este entorno, porque nacimos aquí, o vemos todos os días e asumimos, pero isto é un paraíso. E co bon tempo, máis aínda. Pois tomen nota e aproveiten o que queda de día para gozar destes paseos que en xornadas festivas como a de hoxe son un regalo. Algúns chiringuitos prepáranse para abrir a próxima fin de semana. Este ano, por vez primeira, poderán funcionar durante 7 meses sen interrupción, ata finais de outubro. Os temporais do inverno non causaron estragos de importancia neste bar da Praia das Furnas, en Porto do Son. Así e todo, hai que facerlle un lavado de cara antes de abrilo. E o seu dono apúrase porque desexa empezar a tempada o venres que ven pola tarde. Realmente o que máis nos interesa é dar servicio, é dicir, ven o turismo e o turismo hai que darlle os servicios que require, non? Quere aproveitar o tirón da Semana Santa e logo continuar co bar aberto ata finais de outubro, porque este ano, por primeira vez, os chiringuitos non van ter que pechar despois da Semana Santa se non queren. Este hostaleiro espera no futuro poder abrir todo o ano. Esa é a idea que plantexamos. Evidentemente, a administración vai ser a que tome as decisións, non? Eu espero que chegue un momento que haga a opcionalidade de poder abrir os fins de semana en temporada estival, en temporada invernal. Hai demanda, sí que hai demanda. Hai demanda porque déanse conta que aquí temos a concurrencia de moitísimas actividades náutico-deportivas, especialmente o mundo do surf, o kitesurf, o windsurf. E entonces ese tipo de actividades deportivas desenvolvense ao longo de todo o ano, non? O ano pasado acadou o 5º premio dos chiringuitos galegos en votación dos internautas, pero aínda lle custa atopar persoal, sobre todo para a cociña. O tema do persoal, este ano, en unha parte, estou relativamente agradecido, non? Que máis ou menos teño persoal de outros anos, pero, por exemplo, no tema de cociña, estamos encontrando con dificultades para atopar xente para o posto, para cubrir os postos. A costa galega conta cuns 400 bares autorizados en 900 praias. As casas de turismo rural encaran con optimismo a Semana Santa. Despois dun inverno complicado, din que a ocupación vai a bo ritmo e agardan que a previsión do bo tempo impulsa reservas de última hora. Desde a Federación Galega de Turismo Rural din que as previsións de ocupación para a Semana Santa son boas. Un exemplo é o desta casa situada en Cornide, no concello de Teo, moi próxima ao Camiño Portugués. Teñen 32 prazas e un 80% xa están reservadas. A previsión de bo tempo axuda ao optimismo. Moi optimistas por dúas cousas. Primeira, o tempo. A previsión do tempo despois de moitos anos de chuvia en Semana Santa aparenta que vai ben, e ter esta previsión de bo tempo anima as reservas e anima a xente que veña a vir. Nós, tanto neste caso aquí na Casa Grande de Cornide como nas Villas do Noroeste, pois temos un altísimo nivel de ocupación xa reservadas desde fai un mes e medio.
Desde o sector do turismo rural din que na Semana Santa reciben sobre todo turistas do norte de España, de Madrid, de Cataluña e de Portugal. Unha gran porcentaxe das reservas son de peregrinos que aproveitan estas datas para facer o camiño. Movemos, son grupos moi grandes de xente, por exemplo, de Madrid, que de repente entran 30 persoas a estar na casa, ou, por exemplo, de Portugal, hai moita xente, como estamos no camiño portugués, moito americano tamén, moito inglés, que fan o camiño, este camiño portugués que está moi de moda. Na Semana Santa son habituais as reservas de última hora condicionadas pola previsión meteorolóxica. O primeiro avance da Axencia Estatal de Meteoroloxía apunta a que será unha Semana Santa sen choiva. E xa que falamos da Semana Santa, a comarca dos Ancares está a recuperar as procesións desas datas. A iniciativa partiu dos colectivos culturais da Bisbarra, que decidiron darlles un impulso aos pasos perdidos durante varias décadas. Tras uns 40 anos sen procesións na Semana Santa, pouco a pouco a comarca dos Ancares está a recuperalas. Este novo pulo partiu dos colectivos culturais Zoela, As Candelas e Abrente, que axudaron a crear unha confraría que ensaia en Becerreá con membros procedentes de distintos concellos da Bisbarra. Empezamos a recuperar as procesións que levaban, me parece, cerca de 40 anos sin facerse. Esta é unha cofradía interparroquial estamos xente de toda a comarca de Ancares, eu concretamente non son de Becerreá, son da parroquia de Torés, de As Nogais. A última vez que eu casi lembro que houve procesión debía ter eu 7 ou 8 anos, teño 50 e pico, o sea que bastantes anos, e os 40 ben cheos sin haber procesións hasta o ano 2023, que foi cando retomamos a idea. En 2025 xa organizaron as procesións na capital dos Ancares e nesta Semana Santa van estender os actos ás outras vilas da comarca. Nesta recuperación tivo que ver tamén a chegada a Becerreá dun novo párroco. A xente da comarca ver un cura novo, pois parece que ven ganas de traballar, ideas novas, e decidiron propoñerme recuperar as procesións que había 40 anos se facían aquí en Becerreá. Sobre todo a do Viernes Santo, que sale polas calles de Becerreá a imagen da Dolorosa e do Cristo crucificado. De cara a edicións vindeiras, queren recuperar tamén o paso do Cristo resucitado e celebrar as procesións nos distintos concellos dos Ancares. Con este tempo solleiro non son días para quedar na casa e moitos aproveitan para facer turismo de proximidade. No Mosteiro Ourensán de Oseira atopamos esta semana visitantes de Lalín, de Arnoia ou de Ourense, admirados con ter algo así de impresionante tan preto da casa. Adentrarse no Mosteiro de Oseira sempre impresiona, aínda que non sexa a primeira vez. Cada vez que veño, teño vido unhas cuantas veces, pois sempre me gustou moito. A igrexa é a xoia do mosteiro, explica a guía, con planta de catedral, policromías murais e unha virxe de leite, obra do mestre Mateo. Pero é a sala das Palmeiras a que esperta máis admiración. Os pilares que estaban como retorcidos, todo sorprendeu-me moito. Vemos moito interese tamén nas antigas canalizacións coas que os monxes traían auga desde a montaña. Son un instalador, ando co tema de aire acondicionado, calefacción, fontanería, e ver as tuberías así en pedra, pois, que impresiona bastante. Algúns están de celebración, acompañando o pai no seu día. Como é o día do pai, dixemos que hoxe ia escoller el. Eu viñen de rapaz como eles, pero non volvera por aquí. Actualmente, 7 monxes seguen vivindo neste mosteiro cisterciense. Un privilegio, porque es un sitio precioso, tanto artísticamente como luego en el espacio natural. Disfrutamos de un sitio con mucho silencio. Paz é a sensación coa que marchan os visitantes. Moita paz. O sea, non sei, pensar un poquinho no pasado, como vivían, como traballaban. Impresionante. E outro plan para este domingo, achegarse á Feira do Queixo de Friol e Pan de Usá, o maior escaparate da riqueza gastronómica deste concello da comarca de Lugo. Alejandro Álvarez. Sí, foron moitos os que ao longo desta mañá se achegaron ata esta carpa para mercar e degustar eses dous produtos. Acompañándonos neste momento Ángeles Buján, ela é concelleira de Turismo e de Cultura. Moi bons días, graciñas por atendernos. Bueno, foi todo un éxito, non? Porque os postos están prácticamente baleiros, non? Sí, foi un éxito rotundo, a verdad que a xornada de hoxe foi impresionante, sí. Bueno, contame un pouquiño, é unha data marcada xa no calendario, non é este evento gastronómico?
Sí, é unha data que aquí no Pobo de Friol temos marcada, como ben diz, é a festa máis importante que temos aquí, pois, sobre todo para darlle ese pulo, esa publicidade ao pan de Ousá e ao queixo de Friol que tan maravilloso é. Cantas queixerías e cantas panaderías participaron nesta edición? Os queixerías sobre 25 viñeron, me parece, finalmente, e panaderías 5. E bueno, contame un pouquiño, que ten este queixo que gusta tanto aquí a xente? Pois este queixo faise con leite de primeirísima calidade, leite cru, pois coas maus que máis saben de como facelo, por eso está tan rico. Pois Ángeles Buján, moitísimas grazas por atendernos, por xa vedes este ambiente agora mesmo aquí nesta carpa que xa non queda prácticamente ningún queixo, o que sí quedan son moitas ganas de troula. A localidade luguesa de Friol celebra unha nova edición da súa cita gastronómica, a Festa do Queixo e do Pan de Ousá. O queixo elaborado con os mellores materias primas que temos no noso municipio e o pan elaborado con moito esmero, con moito cariño polas panaderías. E aparte vamos a topar diferentes stands que temos espallados por todas as rúas e as prazas, onde poden atopar desde textil, artesanía, produtos agroalimentarios do territorio. Medio cento de queixerías e 5 panaderías acuden este ano ao recinto feiral para vender os seus produtos, queixo de vaca e pan elaborado ao xeito tradicional. Vendemos aí uns poucos, agora parece que parou un pouco isto, agora a ver. E a ver, o que compra parecelle caro, e o que os facemos, danos moito traballo, pasamos moitas horas e parecelle barato. Comprei un queixo, como ano pasado levei 2 saliron moi bons, e volvín á mesma estándar. Sí, e volvín a comprar. E ao mellor ahora vou mirar se encontro outros máis duretos ou por aí, pois entonces a ver se compro algo máis. Eu teño un amigo ali en Santiago que é daqui de Friol e me ten el dado un queixo, é un queixo estupendo, bárbaro, é o pan de Ousá, xa non che digo nada. Diferentes agrupacións musicais animan a xornada festiva que rematará pola noite cunha verbena. E máis festa, hai semanas que rematou o Entroido, pero os folións e as chocas volveron soar en Viana do Bolo e Vilariño de Conso. Foi na Mascarada Ibérica, que é a maior concentración de personaxes do Entroido e outras festas de inverno que se celebran na península. Desta volta deronse cita preto de 100 de máscaras. O presente e o futuro dos boteiros, anfitrións desta mascarada, abren o desfile ao ritmo que marca o son hipnótico dos folións. Tras eles, personaxes chegadas de distintos puntos da península. El centro Asturias. Y somos los Sidros y es una pelea de ovella en la cual arriba tiene un rau de raposo que llamamos nosotros, zorro en español, que si te toquen con él significa que ese año, no sé cómo llegue, que vas a quedar preñada. Pelicas, chocas, varas, elementos que se repiten nas distintas mascaradas, a maior parte delas relacionadas co Entroido, pero tamén con outras festas de inverno. En festividad de San Blas hacían por las casas, pedían el aguinaldo y asustaban a los niños ofreciéndoles con la mano izquierda una naranja y cuando iban a coger la naranja les arreaban con la vara con la mano derecha. A vara era para fazer medo aos outros, para que tuvesen algo de medo, que senón non tiña medo ningún. Personaxes que levan a troula no seu ADN. Sí, unha oportunidade maravillosa para ver outros entroidos que habitualmente non vemos, claro, sí. Sí, todos xuntos, claro, sí, sí. Pues llevamos esperando todo el año por él, que es fanático de las mascaradas. Oso, el Archasaina, que es el pastor, por así decirlo, que le intenta domar. Después tenemos a estos mineros con la vagoneta que van a normalmente a por niños y a por eso los meten dentro de la vagoneta y se los llevan por ahí. Yo, que soy un mosorro normal, que me dedico a más que nada a molestar a la gente, el juego con otros personajes. A mascarada naceu hai 11 anos para preservar e difundir a riqueza deste patrimonio inmaterial. Na Idade Media o correo máis rápido era a cousa dos pombos. Tanta importancia tiñan que os reis católicos ordearon protexelos. Hoxe é unha disciplina que se conserva só a nivel competitivo. Un rapaz de Bóveda é o campeón galego. Falamos con el para saber de onde lle ven esta paixón. Con só 15 anos, Salvador Pallares é o actual campeón galego de colombicultura deportiva. Na súa casa de Bóveda, concello onde reside dende que veu de Cataluña, cría as pombas coas que compite unha paixón que herdou da súa familia. Esto me viene a raíz de mi familia, de mi abuelo y de mi padre.
Y aquí concretamente en Galicia, que me abrió las puertas dos chicos, que es Borja Alonso y Julia Alonso, para facilitarme concursar en Galicia. A pesar da súa curta idade, Salvador participa tanto en torneos de ámbito autonómico como estatal. Nesta disciplina, polo momento escasamente implantada no noso país, as as dos machos son pintadas con cores rechamantes e durante horas deben seguir unha pomba ao mesmo tempo que compiten coas aves doutros criadores. Cada volador llevará 7 palomos de media, más o menos. Y todos los voladores nos reunimos en un punto, soltamos los palomos y soltamos la paloma. La paloma va haciendo paradas en árboles, en tejado, en suelo, y el que más tiempo esté con la paloma en esas 6 pruebas es el que gana. Durante as probas, as pombas poden chegar a percorrer distancias de ata 30 kilómetros. Así rematamos, de seguido chegan os compañeiros e compañeiras do Telexornal, antes quedan con Diego Viaño en Información do Tempo.